quizáis as imaxes que vedes non vos chamen especialmente atención, pero, sen embargo, gusta vos o que vedes. Imos vos explicar por qué. Estamos en San Sadurniño, un concello do interior de Galiza, ao norte da provincia da Coruña. Chegamos para explorar, para coñecer, para sentir o que este lugar tiña que ensinarnos. Un lugar que conserva tabernas ancladas nos 80 é un sitio peculiar. Un señor entra pola porta desexando a paz de Dios e pide un café con gotas. A cabina ten unha planta en vez de teléfono, pois o teléfono xa vai con nós. Temos a horta do cura, con oliveiras e maceiras. É unha señora que nos vixila detrás dunha fiestra só asomando media cara, que pensa que non a vemos, e pode que teña medo de que lle roubemos as favas. Avanzamos e polo camiño atopamos mostras da reciclaxe galega que tamén nos caracteriza. Única é que non pasa de moda. Seguimos movéndonos e paramos en lugares que non aparecen nas guías turísticas, pero que nos encantan. Quizáis ese morbo de saber que abordamos o alleo, quizáis ese sabor a tempos pasados, a mostra do noso tamén está no abandono, nas ruínas que conservan a esencia do noso rural. Collemos rumbo agora aos verdadeiros tesouros deste lugar, os que nos regala a natureza. Son quizáis as paisaxes o noso patrimonio máis valioso, son as nosas terras o noso legado, son as sendas por camiñar as que nos dan a paz. E por todo isto que exploramos é porque nos gusta San Sadurniño. É polo que amamos este país, porque calquera detalle nos transporta a casa. Calquera campo ou regato é máis verde e ule a nós. É o familiar o que nos envolve. E temos unha Galiza infinita por descubrir.